Bo día a todos e a todas. O primeiro, pedirvos disculpas, non só que estades aquí presentes, senón tamén os cidadáns que estuveran pendentes de ver en directo esta sesión plenaria. Foi por unha pequena indisposición persoal, pero, bueno, xa está solventada, como vedes, podemos dar comenzo a esta sesión plenaria extraordinaria convocada en tempo e forma. E pasamos á orde do día. Punto número 1, aprobación da acta da sesión anterior do 29 de setembro deste mesmo ano, que corresponde ao expediente 2022, acta número 7. Algúnha intervención? Sí, se escoita. Vale. O que se expón nesta acta é que o concelleiro don Agustín Bamón concordamos co PP en que é un acto antidemocrático, pero o Partido Popular e Vilalba Berta ideolóxicamente están en mundos diferentes. E despois de unha intervención por parte do voceiro de Vilalba Berta, de Modesto Renda, de 16 minutos e 13 segundos, nos que se expuxo a nosa postura, queremos que resumila con na mesma orde de ideas non expresa a realidade do ocorrido neste pleno. Estas actas forman parte da historia do noso Concello e teñen que ser fiéis ao... Polo resto, aprobamos a acta. Non sei se vai a votar por ou abstense. Nós, neste caso, vamos a votar en contra neste caso, hasta que se solvente isto. Ou haber diferencias, pasamos a votar ata o primeiro punto da orde do día. Votos a favor? 1022. Corresponde, para que os que nos están vendo e que non teñen acceso á documentación, a relación de subvencións nominativas de este ano 2022. Paso a palabra, señor. Bos días a todas e a todos. Ben, pois como xa explicou a señora alcaldesa, pois o que se trata é de traer aquí unha modificación das bases de execución do orzamento do Concello de Vilalba para incorporar a proposta de subvencións nominativas. O crédito